Boas, señoras e señores, hoxe como non podía ser doutro xeito, a televisión local das Puntes volve ao lugar que onte foi noticia, porque xa ven que as miñas costas xa non están eses 4 grupos, esas 4 torres de refrixeración. Na nosa seguinte información repasamos o que daba de sí esa xornada histórica non só para pontes e pontesas, senón tamén para moitos visitantes que non dubidaron en achegarse a nosa vila e vivir ese momento histórico. Todos os ponteses e pontesas que o vivimos nos imos lembrar para sempre de onde estábamos exactamente ás 4 da tarde do 30 de xullo de 2026. E que 24 horas despois de que a paisaxe urbana das Pontes mudase definitivamente, de ver milleiros de vídeos e fotografías nas redes sociais e nos medios de comunicación de como caían ao chan en 4 segundos estas 4 moles de formigón, hoxe este segue a ser o tema principal das conversas na rúa entre os veciños e veciñas. A pregunta estrela é se ti de onde viches caer as torres está a ser a máis repetida neste día despois nas conversas de amigos, tomando café ou incluso facendo a compra no supermercado. Lugares como a Carballeira, o Caneiro, o aparcadoiro do Centro de Interpretación da Mina, Ribadeume, os Alimpadoiros ou o Lago foron algúns dos lugares máis concorridos para vivir este fito histórico, o que se sumaron os que dende os seus propios fogares, dende as fiestras ou as terrazas, viviron eses instantes únicos que puxeron punto final a 70 anos de historia. De nenos a adultos, exempregados da central, diferentes xeracións que naceron con esas torres ou aquelas que as tiñan sempre como un referente, como un símbolo do que era chegar a casa, non quixeron perder a oportunidade de vivir ese momento e moitos do máis preparados. Houbo quen levou a cadeira para agardar cómodamente ata o inicio da voadura. Tamén quen acompañou o momento cun refrixerio, con música, conectados ás redes sociais ou aos medios de retransmisión destas labores. De feito, ata en les neven os veciños e veciñas que participan no intercambio coa Vila Bretona facían unha parada na súa axenda de actividades para, por medio do YouTube, non perderse esa imaxe que vai quedar marcada para sempre na nosa memoria. Non faltaron os grandes profesionais que, cámara en man, se colocaron como un medio de comunicación máis, os que tiraron de móvil e tamén os que preferiron deixar as pantallas para outros e vivir e sentir eses minutos en directo, sen filtros e cos seus propios ollos. Iso sí, ás 4 e minuto, ese primeiro estourido que fixo que as torres 3 e 4 desaparecesen do horizonte quedando reducidas a entullos impactou a toda a audiencia, tanto os pontes e pontesas como aqueles visitantes e curiosos que quixeron vivir en directo este momento. Sospiros, tímidos aplausos, expresións de sorpresa, música de gaitas, algunha que outra bagua e ese sentimento de perda desa imaxe que nos identificaba e que era toda unha referenza, se mesturaron neses segundos, pero nos que tamén chegaba a incertidume, porque os grupos 1 e 2 seguían en pé, que a comunicación oficial apuntaba que as 4 torres ían caer simultaneamente. A partir de aí, dende conxeturas de posibles sabotaxes ata teorías de chamadas de última hora para conservar 2 destas moles en pé, aos que falaban de que alguén non lle puxera as pilas ao detonador e incluso chiscadelas sobre un posible paquete de dinamita mollado para ter que adiar a voadura das outras 2 torres. A explicación foi máis sinxela, un fallo nas telecomunicacións da segunda liña e que Endesa arranxou en poucos minutos. Así, ás 4:16 caían os grupos 1 e 2, seguindo o mesmo patrón que os seus outros compañeiros, unha nube de pó que se mitigou grazas a unha dúcia de cañóns nebulizadores de auga para reducir as partículas no aire e destrucción a cota cero destas 2 moles de formigón. Para a historia quedan xa estas 4 estruturas de 11 toneladas construídas entre 1974 e 1976 e que nese mesmo ano comezaban a producir vapor de auga e a ser unha das imaxes de referenza da nosa vila que deixaba abraiado a todo aquel que visitaba o coñecido como pequeno Springfield galego. Un símbolo do papel que as Pontes xogou na produción eléctrica nacional, un referente industrial que agora queda reducido a entullos, pero para dar un novo paso, deixando libres 500.000 metros cadrados de terreo industrial que servirán para acoller novos proxectos e que, igual que no seu día fixeron estas torres, escoltarán a gran chimenea de Endesa que polo momento se vai conservar ata que se coñeza a resolución do expedente de declaración desta infraestructura como ben de interese cultural. Outra das novas das últimas 24 horas chegaba da man da empresa Indagroup que anunciaba a súa chegada a nosa vila. Ven de adquirir unha parcela en Penapurreira de 50.000 metros cadrados onde ten previsto poñer en marcha unha nova factoría en a que vai fabricar vehículos terrestres para as Forzas Armadas Españolas. Inda instalará unha nova fábrica de vehículos militares na nosa vila. O anuncio producíase na tarde de onte da man da propia compañía que confirmaba a adquisición de máis de 50.000 metros cadrados de terreo no polígono de Penapurreira, onde porá en marcha as súas novas instalacións da man dunha inversión de 18 millóns de euros.
Este novo centro que se vai ubicar na parcela que ocupou Hierro Sañón asumirá a integración dos vehículos anfibios de combate, lanzapontes e sistemas de artillería sobre rodas e que Indra vai construir para abastecer as Forzas Armadas españolas. De feito, estas instalacións terán a capacidade de integrar, probar, validar e poñer en servizo estes sistemas, así como asumir novas capacidades industriais para abordar programas de alta complexidade e incluso vaise contar cunha pista de probas propia. En canto á xeración de emprego, a compañía aspira a xerar entre 70 e 120 empregos directos de alta cualificación, ademais de numerosos postos de traballo indirectos na cadea de suministros, proveedores e servizos asociados. O novo centro pontés sumarase ao xa operativo en Xixón, aínda que nos plans da compañía está a levantar unha terceira planta no corredor norte, nun lugar aínda por determinar e que permitirá ampliar a capacidade produtiva, ademais de acelerar a entrega dos vehículos e converter a compañía nun dos referentes de Europa no que a produción deste tipo de vehículos terrestres se refire. E xa está en marcha a sexta edición do torneo de rugby praia Vila das Pontes. A actividade organizada na Asociación Monte Medulia arrancaba hoxe mesmo cun foro sobre sostenibilidade e deporte e tamén cos primeiros encontros nas categorías de base. Xa para mañá quedan as citas máis importantes con máis atractivo con esa competición senior. A sexta edición do Campeonato de Rugby Praia Vila das Pontes xa está en marcha. Así, 40 equipos vidos de diferentes partes de Galicia, Andalucía, Murcia ou Mallorca, cos seus máis de 450 integrantes, tiveron a oportunidade de probar hoxe a área do campo de xogo e incluso esta mesma tarde tiñan lugar os encontros de M15, M17 e rugby inclusivo, damando un total de 15 equipos. O entorno natural que acolle a proba, o bo ambiente de edicións pasadas e unha programación alternativa dirixida a captar a todo tipo de públicos foi reclamo máis que suficiente para que denantes da súa conclusión este sexto Beach Rugby Vila das Pontes xa se poida definir como un auténtico éxito. De feito, a intensa programación ideada dende a Asociación Monte Medulio para estas dúas xornadas aglutina actividades do máis diversas, dende clases de yoga gratuitas, obradoiros de estampación, roitas ambientais e plogging para os máis pequenos e incluso sesións formativas sobre o coñecido como calzado respetuoso, que tamén se van repetir mañá. Unha das grandes novidades da convocatoria foi o primeiro foro de sustentabilidade e deporte e empresa, unha iniciativa tamén impulsada dende Monte Medulio para chegar á veciñanza eses novos proxectos industriais que Ence ou Reganosa teñen previsto poñer en marcha nas Pontes e que son compatibles co respeto polo entorno. Con respecto ao que aínda queda por diante, nos minutos vais a realizar o sorteo de grupos das categorías senior masculina e feminina e ademais botar a andar a festa de benvida. Xa mañá vencedo ás 9:15 teremos o encontro de capitáns e árbitros e ás 9:30 darán comezo os primeiros choques. Ás 10 haberá unha nova sesión de yoga da man do Centro Levana e a 1 toca mover o esquelete coa sesión vermú que vai amenizar o dúo Élite. Os máis pequenos tamén terán o seu momento de ocio cunha zona infantil na que teremos touro mecánico, fotomatón, un posto de pintacaras e un hinchable. E xa para as 5:30 regresa o taller de estampación de Nómadas 24/7. Dende as 7:30 o Centro Pegada impartirá unha segunda charla sobre o calzado respetuoso e os seus beneficios no deporte e ás 8:30 disputaránse as finais das categorías absolutas, tanto en homes como en mulleres. A entrega de trofeos está marcada para as 9:30 da noite e tras o terceiro tempo a festa vaise prolongar ata madrugada novamente coa música do dúo Élite. Ímonos agora ao Departamento Municipal de Benestar Social, porque esta mesma semana saían as bases dunha nova convocatoria das axudas para entidades sociais en fins de ánimo de lucro e para as que o Concello ten previsto destinar preto de 170.000 euros. A Concellería de Benestar Social vai destinar 162.500 euros a unha nova convocatoria do Programa Anual Municipal de Axudas a Entidades Sociais que traballen na nosa vila. A convocatoria publicada o mércores no Boletín Oficial da provincia recolle que se poderán beneficiar destas achegas todas aquelas entidades que desenvolvan actividades destinadas a persoas maiores con diversidade funcional ou con algún tipo de adición coa fin de lograr a súa inserción na sociedade. Para poder optar estas axudas, as asociacións solicitantes deberán estar legalmente constituídas, inscritas no Rexistro de Asociacións de Galicia, carecer de fins de lucro, desenvolver as súas actividades no ámbito de influencia do Concello das Pontes e estar ao día nas súas obrigas tributarias. De feito, van ser subvencionables gastos derivados da organización de actividades, seguros, retribucións a monitores, persoal técnico ou voluntarios, premios, concursos, gastos de mantemento ou axudas ao desplazamento, entre outros. Con respecto á presentación de solicitudes, esta tan só poderá realizarse telemáticamente mediante a sede electrónica do Concello no enderezo sede.aspontes.org. O prazo para realizar a presentación do formulario e de toda a documentación requerida vai ser de 10 días que van comezar a contar tras a publicación do extracto da convocatoria no propio Boletín Oficial da provincia, aínda que polo momento este prazo non está aberto.
O que sí que se pode é consultar as bases desta convocatoria na edición do pasado 29 de xullo do Boletín Oficial da Provincia na web dacoruna.gal. Non abandonamos o departamento que dirixe Tania Pardo porque hoxe poñían punto final á quenda do mes de xullo dos seus campamentos urbanos, unha iniciativa que volvía romper todos os récords de participación. As 70 prazas ofertadas para este mes quedaban moi escasas ante máis dun cento de solicitudes. A quenda de xullo dos campamentos urbanos de conciliación de verán chegou hoxe a súa fin e faino marcando un novo fito. É que a iniciativa impulsada da Concellería de Benestar Social e o Centro de Información á Muller para facilitar o equilibrio entre vida laboral e familiar durante o período estival pechou esta segunda quenda de actividade con cifras de récord. Así, neste mes de xullo, as 70 prazas ofertadas polo Concello foron insuficientes ante a gran demanda rexistrada cun total de 110 solicitudes que se presentaron para desfrutar deste servizo. Unha cifra que deixa máis que clara a gran interese e a necesidade real deste tipo de alternativas entre as familias das Pontes. Ao longo deste mes, que hoxe toca pechar, os nenos e nenas participantes desfrutaron dunha programación do máis dinámica, na que o ocio formativo, o deporte, os obradoiros creativos e a convivencia ao aire libre foron os grandes protagonistas. Asemade, houbo tempo para vivir as tradicións locais cunha verbena propia dun día das festas do Carme, a celebración dunha festa da Fraga do máis particular, actuacións musicais en directo, actividades na Praia do Lago ou na piscina do lar e tamén xornadas de convivencia cos nenos e nenas do Centro Infantil Picariños, responsable da xestión destes campamentos municipais. Tras a despedida dos campistas de xullo, o equipo coordinador do programa xa está a ultimar os detalles da quenda de agosto que arrinca o vindeiro luns e que manterá as mesmas directrices que os campamentos de xullo, seguindo coa alta participación de pequenos e pequenas novamente cun cheo absoluto. Ante o notable éxito deste xa clásico da programación do verán na nosa vila, dende o Goberno Municipal e en especial dende o Departamento de Benestar Social, afrontan unha recta final do verán reafirmando o seu compromiso coa conciliación familiar mediante un proxecto que segue a ser fundamental no calendario de políticas sociais impulsadas dentro do Concello das Pontes. E tamén nestas últimas horas tivemos a oportunidade de acompañar os veciños e veciñas das Campeiras nunha nova edición do programa de compostaxe As Pontes Camiño Sostible. Onte mesmo, no seu local da Rúa Cobelos, realizábase unha xornada técnica e repartíanse os composteiros domésticos. O Concello das Pontes retomou onte a campaña de compostaxe doméstica As Pontes o Camiño Sostible na busca de ampliar colaboración da veciñanza para que instalen nos seus fogares composteiros domésticos nos que producir abono aproveitando os residuos orgánicos. Nesta ocasión, no local das Campeiras, deronse cita unha dúcia de veciños e veciñas xa anotados nesta iniciativa e que recibiron o seu kit de compostaxe doméstica co que daron a segunda vida aos refugallos orgánicos que rematan no lixo. Así, durante a convocatoria, explicouse aos presentes dun xeito moi práctico e sinxelo como é o proceso de ensamblado destes pequenos composteiros de plástico, ademais de todo o listado de restos que se poden depositar nel. Dende restos de alimentos, vexetais, a borras do café ou incluso papel de cociña ou cartón son benvidos para crear un fertilizante natural que se pode aproveitar nas nosas hortas. O Concello está a repartir estes composteiros individuais a todos os participantes no proxecto, o que se suman actividades formativas como a que se impartiu onte e con consellos tan sinxelos como colocar o composteiro preto da casa, en riba dunha tea metálica para evitar atoupas e ratos e baixo un árbore de folla caduca se é posible para que o sol no verán non o estropee e tamén no inverno este protegido. Unha serie de directrices do máis sinxelas e as que tan só lle temos que sumar as nosas ganas de colaborar co medio ambiente e de reducir refugallos, dándolles unha segunda vida, neste caso, creando unha abona natural de alta calidade. Baixo o lema As Pontes o Camiño Sostible, esta iniciativa está a chegar non só aqueles que teñen un terreo onde colocar este composteiro, senón tamén aos bloques de vivendas, da man da campaña Colector Marrón, uns pequenos cubos do lixo con bolsas orgánicas para recoller os residuos alimentarios e que despois se depositan xa nos colectores orgánicos que están instalados nas distintas rúas do centro urbano. As Pontes o Camiño Sostible pretende chegar a toda a cidadanía, tanto do casco urbano como do rural, polo que toda aquela persoa que desexe informarse sobre os composteiros ou o colector marrón e incluso participar en calquera destas dúas actividades, pode inscribirse no teléfono 647 521 464 ou no correo electrónico info@ocaminosostible.gal. E para os xeareiros e xeareiras do mundo das motos esta fin de semana no Circuito de Velocidade das Pontes temos nova competición da man da Copa VF Challenge. Preto de 80 deportistas de toda Galicia e tamén de Asturias e Castela e León van tomar parte nesta cita deportiva.
O son dos motores volverá a cobrar protagonismo esta fin de semana no circuito de velocidade da nosa vila coa celebración dunha nova cita da VF Challenge Motor Race. O evento vai reunir a máis de 80 pilotos procedentes de distintos puntos da xeografía nacional, o que volve demostrar a calidade do trazado pontés e o gran nivel dunhas instalacións que xa son todo un referente da velocidade e das competicións sobre as dúas rodas. A proba que se vai desenvolver nas modalidades de minimoto, pitmotar, supermoto, minigp, criterium, VF 160, 65, 85 e 90 centímetros cúbicos vaise dividir como é habitual en dúas xornadas. Así mañá haberá adestramentos libres, dende as 10 da mañá ata as 7 da tarde, e xa para o domingo ás 9:30 teremos os adestramentos cronometrados e as dúas mangas puntuables. A primeira ás 11:25 e a segunda dende as 2:15 da tarde. Como é habitual, as minimotos van ser as encargadas de inaugurar a competición, seguidas da categoría de pitmotar, VF 160, 90, 85 e 65 centímetros cúbicos, supermoto, minigp e criterium. A entrega de trofeos está prevista para as 4:15 da tarde, como sempre, a entrada é libre. Pois este informativo chega á súa fin, tamén nos despedimos non só por esta semana, non só por esta xornada, senón tamén ata o mes de setembro, porque a televisión local pecha as súas portas por descanso e non o podíamos facer de mellor xeito que rendendo homenaxe a esta paisaxe que agora queda ás nosas costas e que mudaba nas últimas horas. Señoras e señores, un placer acompañar esta xornada con vostedes estas últimas semanas, volvemos en setembro e teñan un feliz verán.